Acontecido agora mesmo na Deputación Permanente, vimos como despois de 2 semanas, nunha actitude absolutamente infantil e partidista, o Partido Popular e o Partido Socialista nas institucións respectivas onde gobernaban estuveron evadindo as súas propias responsabilidades e culpando os demais do sucedido no Marisquiño. Vimos como o Concello de Vigo cargaba todas as tintas contra a Xunta, contra a Autoridade Portuaria, como a Autoridade Portuaria cargaba as tintas contra o Concello, contra os organizadores, como a Xunta de Galicia con Feijóo á cabeza decía sentirse abochornado e buscar unha explicación verosímil. E agora, cando desde Marea lles damos unha oportunidade a ter un foro de diálogo, un foro de explicacións, un foro de investigación para ver que foi o que realmente sucedeu, o Partido Popular e o Partido Socialista péchanse en banda, encubríndose mutuamente e dificultando desta maneira que o conxunto da cidadanía, en primeiro lugar, saiba que foi o realmente sucedido e, en segundo lugar, que o Parlamento de Galicia reflexione sobre dous aspectos. En primeiro lugar, cal debe de ser un uso seguro dos espacios públicos, particularmente dos espacios portuarios, e, en segundo lugar, unha reflexión sobre a necesidade da reforma dunha lei de espectáculos públicos que naceu deficitaria, e así foi denunciado tamén polos propios asociacións de organización de espectáculos públicos, e se acaba de ver no primeiro conflito serio que hai que a aplicación da norma. E aquí vemos como o Partido Popular e o Partido Socialista se encubren mutuamente para evitar dar explicacións no seu propio ámbito de responsabilidade. Nos volveremos desde Marea, cando comece o curso político a partir da semana que ven, a intentar buscar explicacións, a intentar buscar unha explicación, como dixo o propio Feijóo, verosímil do sucedido. O conxunto da cidadanía de Galicia sí que está abochornada de que hoxe haxa un pacto aquí entre PSOE e PP para evitar dar explicacións sobre o que sucedeu. Desde logo, desde Marea procuraremos dalas, en primeiro lugar porque as vítimas, as máis de 400 persoas lesionadas, se merecen unha explicación do sucedido. En segundo lugar, porque merecen saber a quen lle poden reclamar polo dano causado. E en terceiro lugar, porque non as afecta solamente a elas, non afecta só o Concello de Vigo, que tamén, e moi principalmente neste caso, sino o conxunto da cidadanía de Galicia, temos dereito a saber que temos que modificar nos espacios portuarios e na lei de espectáculos para que podamos disfrutar do espacio de lecer e dos espacios públicos en condicións de seguridade. O que vimos hoxe é absolutamente inaceptable.